Ola amigas e amigos, aquí estamos nun novo tutorial, desta volta nun tutorial tremendamente específico no que nos imos a ocupar de un ritmo e de un patrón asociado a un baile, que son os maneos. Os maneos é o nome que lle chaman, que lle teñen as xotas na bisbarra de Bergantiños, ainda que é verdade que por algún lugar tamén excede dese límite xeográfico. Como vos digo, están absolutamente asociados a un baile. Disocialos non tería demasiado sentido, ou ningún. Así que a peculiaridade máis importante deste patrón rítmico e deste ritmo que na parte A, é dicir, cando os bailadores están tirando os puntos, as tocadoras baixan a pandeireta. Fan algo así. Vale, esta é a parte A. Logo fan uns cortes para advertir outra vez aos bailadores e as bailadoras de que ven o coro, o retrouso ou a parte da volta. Como vos digo, toda esta nomenclatura está precisamente asociada ao baile. Así que paso a comentarvos primeiro diferentes posibilidades que hai de tocar esa parte A. Eu atopei moitas tocadoras que marcaban a terra, é dicir, tum, ch, ch, tum, ch, ch, tum, ch, ch, tum. Eso, e cantan sobre iso, non? Outras que marcan dous. E despois outras moitas que acentuaban coa pandeireta exactamente a mesma rítmica que levaba a propia melodía. Tito tatero, la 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 li lo la laro, lo la la li lo la laro, la la lo lo lero, la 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 lo la la li lo la laro. Iso tamén é moi peculiar. Eu recomendo vos con respecto a esta primeira parte, como norma xeral, aínda que é verdade que cada tocadora tiña a súa maneira de colocar a man, moitas colocaban a man plana, outras co puño, outras a xema dos dedos, outras así a man un pouquiño virada, así un pouco encorvada. Eu recomendo vos que o sonido do ataque á pandeireta en todos os casos sexa algo xordo, é dicir, que muteedes de alguna maneira ese ataque, que non golpeedes. Sustituir isto por isto. É como se chegades a golpear xusto e retirades. Vale? É un sonido xordo. En vez de facer isto, para min isto é feo. É máis isto. Buscar solamente ese contacto mínimo para que sone un pouco xordo, como apagado. E logo, polo xeral, hai uns cortes de diferentes xeitos. Os enlaces son diversos. Pode ser pa, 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 ou pode ser un pa, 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 tico, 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 ou simplemente os cortes pa, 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 tico, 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 tico. E unha cousa que se me esqueceu da parte A, eu recomendo vos, a parte de non golpear demasiado forte, que o propio, ese propio xesto, ese abaneo do propio instrumento, non sexa demasiado grande, para controlar de alguna maneira, por unha parte, facer un tempo moito mellor medido, e para non forzar demasiado todo o antebrazo e os músculos desta zona do brazo, pois senón se vos vai agarrotar probablemente. Entón eu fago abaneo a pandeireta pero dun xeito tremendamente controlado,
procuro facer sempre o mesmo recorrido e así sona moito mellor medido. Outra cosa que me parece moi importante é non incrementedes a velocidade entre a parte A, os cortes e a parte B. É dicir, algo moi habitual que atopo por aí é isto. Para min iso é moi feo. Eu faría mellor isto. Sin incrementar prácticamente a dinámica. É dicir, manter unha boa relación rítmica ou intentar manter o mesmo tempo entre a parte A e a parte B. E nada máis. E como sempre, amigas e amigos, despedimos o tutorial tocando un tema tradicional desta volta, o maneo de Arnados, en Razo da Costa, concello de Carballo. Que bonito este maneo. Di así. Perdí na cinta do pelo, por el aí ando mirando, para prender aquel burro que está no alto mirando. Ay la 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 la, ay la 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 la. Vaite de aí, ya podes marchar, que una miña vida che volvo a falar, che volvo a falar, che volvo a falar, e vaite de aí, xa podes marchar, Vente vindo, vente andando, que eu no camiño te espero, conocer vente conozo, polo refaixo amarelo. Ay la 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 la, ay la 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 la. Dalla volta nena, se non doia teu pai e meu sogro, anora son eu, anora son eu, anora son eu. Dalla volta nena, se non doia. Ay la la, ay la la, ay la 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 la. Rapaza, miña rapaza, o cariño que che teño na vida miña me pasa. Ay la la, ay la la, ay la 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 la.